Estamos nun momento en que consumimos maioritariamente información a través dos dispositivos móviles. Os medios procuran impactos e loitamos contra as novas falsas e a desinformación. Que desafíos trae a inteligencia artificial para as empresas de comunicación e o traballo xornalístico? Que tal, César? Que tal, como estamos? Volvemos a coincidir. Ostras, pola mañá para falar de ciberseguridade, como estamos, que tal? Moi ben. E agora imos comentar algún temiño sobre IA. As empresas de comunicación o que deben de facer é un pouco progresivamente repensar a profesión e repensar o seu ecosistema tanto económico como productivo. Eu do que falo sempre, tamén gustaríame saber a túa opinión, é que hai que facer un balance, non? Non ser gurús da tecnoloxía, falar só do bo da inteligencia artificial, senón tamén tampouco, ser apocalípticos. E estou totalmente de acordo contigo, porque nos dá un potencial enorme para moitas cousas. É dicir, hai sempre grandes potenciais ventaxas, pero tamén grandes inconvenientes, non? Dende o punto de vista do emprego, por exemplo, ata que punto isto vai sustituir certas profesións ou certos usos, pero despois tamén grandes perigos, non? Un deles é que nos volvamos, por exemplo, moi folgazáns, non? Sabedes que as IAs constantemente están alucinando, non? Inda que cada vez melloran máis, pero constantemente poden producir unha saída que non se axusta á realidade. Derivada de moitas cousas, non? Pode estar derivado de que a colección de entrenamento, os datos con que se entrenou, son erróneos, pero tamén, inda que non sexan erróneos, pode, digamos, facer inventiva, porque tamén están deseñadas desa forma, non? Outro día escoitaba, sen embargo, compañeiro teu, falando da delegación cognitiva, non? Exacto. Eu creo que ese é o punto tamén no que podemos ou debemos entrar. Esa delegación cognitiva, para min, en termos globais, é unha das principais afectacións ou efectos negativos que pode ter a inteligencia artificial, que pouco a pouco sexamos menos válidos ao realmente delegar progresivamente esas accións. É difícil de controlar, porque tamén a idea é que a día de hoxe temos que facer moito ximnasio para manter un pouco o noso físico, porque a revolución industrial e as máquinas fixeron que non teñamos esa capacidade de traballo diario casi obligado vinculado ao noso emprego. Que a inteligencia artificial vai haber moitas labores cognitivas que van a estar delegadas á máquina. Hai que encontrar o punto, non? É dicir, por exemplo, se eu son un xornalista que ten que facer un traballo de investigación nun determinado campo, sería absolutamente negativo que eu o único que faga é interactuar con unha IA sen irme ás fontes orixinais, sen ir a recursos adicionais fora da IA, porque temos que ter en conta que a IA aprendeu cuns certos datos limitados, por moi masivos que sexan, son limitados, e moitas veces, por exemplo, a cantidade de información de entrenamento está moi poboada de fontes abertas, o mellor, por exemplo, no eido científico, artigos en certas publicacións moi reputadas non están incorporados aí porque están debaixo de barreiras de pago, etc. O contido de autor, o contido xornalístico real, o de máis valor, vai seguir sendo a pedra angular dos medios de comunicación. Eso está claro. Pero sí que é certo que se ti analizas un pouco a liña de traballo diario dun medio de comunicación, hai moitas tarefas que sí que é certo que van desaparecer. Por exemplo, un xornalista non sempre fai os contidos de autor de primeira calidade ou de primeiro nivel. Un xornalista, cando chega un momento avanzado da maquetación diaria, por exemplo, nun xornal, hai unha serie de espazos que quedan delegados, por exemplo, sección internacional. Moitas veces eses espazos énchense a través de información de axencias que o xornalista colle e adapta un pouco a extensión que ten en maqueta nese momento do día. A inteligencia artificial ese traballo bórdao, incluso mellor, máis rápido que un propio xornalista. Pero que pasa? Que ao recortar nesas tarefas tamén imos recortar na necesidade posterior da configuración das plantillas. Vai haber un recorte real, pero tamén unha reconfiguración.
É dicir, eu non creo que unha plantilla dunha redacción de 10 xornalistas vai a pasar a ser de 3, pero igual pasa a ser de 8 ou 9 e soamente 5 manteñen as funcións tradicionais do xornalista. Isto tamén fará pois que podamos amplificar os formatos. Eu creo que vai haber unha aparición de novas funcións, un recorte das tradicionais máis automatizadas, pero a esencia xeral do xornalismo, a esencial, vai manterse como tradición. Hoxe en día un xornalista publica un artigo e a típica cousa de, a partir do artigo, pois poñer un tuit, no? Ou unha entrada a unha rede social para divulgar iso. Eso, para min, é unha tarefa en xeral de bastante pouco valor engadido que, Nulo. claro, que non é negativo que, digamos, que se descargue aos xornalistas dese tipo de cousas e que as fagan as máquinas automáticamente, non? Por exemplo, unha cousa moi positiva que pode xurdir disto é temas como a personalización dos contidos, non? Podes ter unha IA que xa personalice pois con un nivel de estudante de bacharelato, un nivel, digamos, ou que xa traduza a 15 idiomas, que actualmente non é viable. É dicir, tamén hai o potencial de chegar a moitas máis lugares. A iso chamanlle contidos multimodales, e parte da idea de que as pezas xornalísticas están divididas de diferentes elementos. Un elemento é o texto, un é a foto, un é o audio, un é o vídeo. É o xornalista o que ten que facer a versión primaria, de primeira calidade da peza, pero despois, en función do, como ben distí, nivel de coñecemento do usuario sobre a materia, nivel de interese do usuario sobre a materia en función a consumos previos que tivera feito, en función de coñecer a rutina diaria do usuario. Entón, esas pezas pódense adaptar en directo en función das condicións do usuario, tanto en condicións de visualización, é dicir, en que formato, en que dispositivo, adoita consumir este contido, entón pódense adaptar os contidos en directo. Isto a día de hoxe aínda non está plenamente optimizado, pero vai chegar o momento no que a partir das pezas angulares de corte editorial e ben producidas polo xornalista, sexa despois o usuario quen o deguste da forma da que quera. Tamén caímos co tema da personalización un dos principales problemas, que é a burbulla de filtro que lle chamamos en comunicación, que é aislamento de contidos contextual. Entendo que isto é bastante disruptivo tamén dende o punto de vista da deontoloxía profesional, non? O contraste de fontes, ao asegurar que os contidos que se publican sexan fidedignos. Eu entendo que moitas veces, e pasa tamén en outros ámbitos, non? Que digamos, poden verse tentados a coller eso e con mínimos cambios ou con mínima revisión, pois darlle pa diante, publicalo ou asumilo como certo. Como ves ti este tema? Pois mira, baixo dúas ideas. A primeira é que antes da inteligencia artificial tamén había xente que facía malas cousas. E vai seguir habendo xente, seguro, que vai facer malas cousas. Despois, a segunda idea é a transparencia. Por que non, ao final dunha peza xornalística, indicamos que a edición final realizada por inteligencia artificial, a traducción realizada por inteligencia artificial, indicando que todo o resto é realizado por o propio xornalista? Igual esa é unha das vías que se poden aplicar. Pero cambia tanto respecto ao que se viña facendo antes? É dicir, porque eu entendo que un xornalista de hai 30 anos era igualmente responsable de que o que se publique, pois, por exemplo, sexa certo, este ben, digamos, contrastadas a información, etc. Entón, digamos, independientemente de que a IA automatice a posibilidade de conseguir información máis ou menos veraz, ao final, digamos, entendo que o xornalista o que ten que responder é do produto final, non? Sí que eu penso que sí que cambia moito. Por que? Porque, aínda que é o mesmo en termos de que un tramposo é un tramposo con IA, era previamente cando facía trampas en IA, sendo o mesmo nivel de tramposo, sí que multiplica exponencial as posibilidades que nos brinda a inteligencia artificial, creo que multiplica exponencialmente a facilidade que o tramposo pode facer trampas. Como ves ti, digamos, a percepción da xente, non, ante ese tipo de etiquetas, non, de, por exemplo, este contido foi editado, foi pos-editado con IA, ou imagínate un caso xa extremo de este contido foi xerado digamos, de maneira completa, sin intervención humana, non? A ver, vai avanzar todo, chegará un punto que os contidos sintéticos podan chegar a ter unha calidade media. Nos, de feito, publicamos onte un paper sobre os primeiros medios sintéticos integrales en comunicación. Identificamos dous, NewsGPT, que se chama, que é basicamente unha páxina web que sube todos os días contidos sintéticos.
plenos. E outra radio que se chama Intar Radio, que fai unha emisión en directo permanentemente con contidos de inteligencia artificial. Perdón, e pido xa perdón de anticipado aos coordinadores destas iniciativas, a calidade é baixísima, é moi mala, entón eu non creo que isto chegue a prosperar dunha forma de que os contidos sintéticos sexan os que realmente quere a audiencia. Ademais, a medida que isto vaya en crecemento, sexan contidos sintéticos ou sexan, digamos, híbridos, non? O humano que, digamos, o mellorou ou revisou Sí. o que, digamos, unha primeira versión da IA, aí tamén hai o problema, digamos, da homoxenización, incluso do uso da linguaxe, cuestións estilísticas xornalistas que hoxe en día, pois, cando temos a riqueza dos humanos, dos escritores, temos, digamos, moita variabilidade de estilos. Aí tamén hai un perigo, non? De que se vai moito, digamos, creación de contidos por estas vías, digamos, hai tamén o perigo de homoxenización, xa non incluso só estilísticamente, sino incluso de contidos, non? Sí que é certo que en xornalismo tamén preocupa moito pois todo o tema de que se con 7 minutos de audio conseguimos plagiar ou calcar a voz dun locutor, para que fai falta ese locutor? Se con 100 crónicas dun xornalista que nos gusta, conseguimos replicar o seu estilo de redacción, pero eu sempre aí apelo a que a inteligencia artificial poderá replicar, pero non poderá xerar algo novo, diferente. Entón, non sei mira, parece interesante coñecer a túa opinión. Ti crees realmente que chegados a ese punto, se temos o estilo de redacción, a inteligencia artificial será o suficientemente intelixente e poda xerar o día de mañá unha peza relevante? Feito xa houve moitos estudos nese sentido. Se hai suficiente información de entrenamento, por exemplo, con escritos teus, etc., eso o pode facer moi ben. Con nivel de creatividade alto, crees? Sí, non? É que aí, en xeral, non ten que ter creatividade, simplemente ten que aprender os teus patróns lingüísticos, pero o problema que eu lle vexo, máis pensando a medio prazo, é que, claro, as primeiras IAs construíronse exclusivamente con datos escritos por humanos, pero nos últimos 3-4 anos hai gran produción de contidos, por suposto textuais, pero tamén multimedia, xa xerados por IAs. E eso está entrando tamén no entrenamento das seguintes versións de todos estes modelos. Claro. Entón, pode chegar un momento, digamos, que a calidade diso vaya hacia baixo por esta cuestión, no? De que xa está entrando aí información sintética, información híbrida, e eso pode ser un perigo. Cando metemos un prompt para xerar unha imaxe, quen é o autor da imaxe dende o teu punto de vista? A inteligencia artificial ou o que mete o prompt? A saída das IAs é extremadamente sensible do prompt, da instrucción que ti lle aportes. E, de feito, hai numerosísimos estudios que amosan pois, unhas calidades moi distintas en función do que, como lle preguntes. Despois está o tema da propiedade intelectual. Entón, aí hai tamén unha delgada liña entre o que é plaxio e o que é me inspirei en isto para contestarche así. Porque a priori, claro, as IAs, igual que un humano, pois leron información, non? Igual que a podo ler eu, un libro dun determinado autor, falamos dese libro e eu che falo e che contesto en base ao que aprendín aí. Eso non é plaxar. Non. Pero tamén depende claro, ata que punto se pareza o que eu digo, o que eu escribo a fonte orixinal, non? Varios medios de comunicación chegaron a acordos con OpenAI e con outros medios para un pouco retroalimentarse. Xa que OpenAI estaba accedendo un pouco aos seus contidos para entrenar, para adestramento e demais, o que fixeron é, vale, pois deixadenos o voso paquete de ferramentas de OpenAI e demais, e que a mí podedes acceder e aprender a partir dos nosos contidos. Hai uns anos, pois a forma de chegar a eses contidos moitas veces era a través dun buscador web, non? E aí era como moi explícito, non? A proveniencia da información, non? En cambio, hoxe en día, moitas veces, ao mellor eu lle fago unha pregunta, está automáticamente agregando contidos de noticias que lle suma visualización. Claro, e xa non chega a ti esa visualización, ese tráfico, non? Eso é un perigo tamén bastante importante. E para o modelo de negocio dos medios de comunicación, se realmente o que a nos computa como medios de comunicación é a visita e visualización nas nosos medios propios, páxina web ou outros medios, polo que monetizamos a publicidade, se antes de chegar aí
o consumen en ChatGPT ou outra ferramenta, a quen lle cobramos ou facemos que nos pague por estes contidos? A propia plataforma de OpenAI? É certo que cando empezou a desenvolverse isto, pois, por exemplo, cando ti obtiñas unha saída dunha IA, pois non tiñas ningún tipo de contexto de enlace ou ligazón con fontes. Hoxe en día sí que o están incorporando moitísimo para que un poida verificar. De todas formas, algo que cambia moitísimo as reglas do xogo, por exemplo, toda a xente que viña facendo Search Engine Optimization, SEO, é dicir, posicionarme. Claro, isto cambia totalmente. Cambia radicalmente o mercado. Esta xente agora está facendo moito o tema de prompts, non? De decir, pensar nos meus os clientes ou as persoas que quero traer aos meus sitios web, que tipo de preguntas ou que tipo de expresións ou instruccións poden darlle a unha IA para ver se a través diso, pois, digamos, pode haber algunha forma de posicionarme, non? Antes falabas dun termo que igual é interesante que ti, dende a tua posición de experto, contextualices o tema das alucinacións. Ti, cando lle pides a ChatGPT, por exemplo, que che dé un resumo, pode ser moi facilmente que un dos links que indique dos informes ou das informacións faime un resumo das principais noticias da semana, e que un das noticias da semana non exista. A ver, é un tema moi interesante e é certo que están mellorando moitísimo nisto. Por exemplo, GPT-5, que foi publicado en agosto, está demostrado que baixou moitísimo a cantidade de alucinacións que produce. As IAs están pensadas para contestarche sempre. Entón, inda que non estén seguras, teñen a política... Se fallas ti, non fallan elas. Porque a elas dalles igual, porque vamos... É certo que agora isto están tratando de axustar, digamos, facer que sexa máis prudente. Dito isto, a veces está moi ben que alucinen, porque, claro, se eu quero que sexa unha ferramenta, un asistente creativo, intelixente, claro, que me axude, quero facer un conto para nenos sobre esta temática, quero que me axudes, me des ideas. Claro, aí que se vaya, digamos, a inventar cousas está moi ben. Será máis intelixente a inteligencia artificial cando empeza a fallar, porque se non falla nunca é que non é intelixente, porque realmente perde esa parte de factor creativo, non? Sí, unha das vías polas que se intenta melloralas é para que sexa consciente de que non sabe. Que saiba cando non sabe. E que aprenda a decir non sei. Estas ferramentas pois facilitan enormemente a creación de contidos sintéticos, erróneos, etc. Non? A automatización da publicación de esas cousas. Non? Entón, como ves ti este tema dende o punto de vista do xornalismo? Eu creo que o principal está na educación. É unha educación en todos os niveis. Nos na universidade, por suposto, pero ten que ser moito antes. Ten que ser unha educación nos colexios, e a partir de aí seguiremos tendo desinformación e seguiremos tendo formas de detectar a desinformación. As redes sociais non son medios de información. En cambio, un perfil dun medio de comunicación contrastado dentro dunha rede social sí que é un sitio onde informarse. Eu vexo tamén un aspecto positivo nesto. A xente hoxe en día entendo que é bastante consciente de que calquer imaxe que pode recibir, calquer texto é susceptible de ser, digamos... Sí, agora igual, sí. Antes había menos e a xente estaba menos pendente. Agora a xente está máis pendente, pero hai máis desinformación. Hai máis contidos falsos. E ao mesmo tempo eu penso que hai tamén máis desinformación. Porque, ainda que a xente este máis encima, tamén como hai tantos contidos máis, é máis fácil que te la cuele. Xa, o que pasa é que tamén entendo que a xente a medio prazo, se unha determinada plataforma está poboada de cantidad de información de baixa calidade, eu entendo que tamén pode haber o movimento de separación diso. Ou o mellor é... Eu creo que non, a miña esperanza. Eu creo que non, porque tamén están nestas plataformas o contido que lles gusta. Xa. É o de sempre. O morbo sempre foi o contido preferido da sociedade. É dicir, un contido mentiroso, pero que pode encaixar no que lle pode interesar escoitar a xente, é o que realmente lles pode tirar tamén. Despois está o debate tamén de ata que punto, se tivésemos a tecnoloxía suficientemente axustada para ser capaces de detectar de maneira moi fiable, digamos, a presencia de desinformación, ata que punto un debería bloquear ou non iso, porque sabes que hai moita xente totalmente reacia á censura, non? Se unha determinada plataforma é consciente que un determinado contido está desinformando, non está obrigada a bloquealo, pero sí
a asegurar que algorítmicamente non se viralice, que un algoritmo non deixe ou non de digamos, viralizar un contido sempre despois... Deixas tamén a gobernanza dese sistema, a xente que dirixe ese sistema tamén que decida un pouco que se viraliza e que non. O problema que vexo tamén é que non hai suficientes moderadores dentro das plataformas sociais ou fact-checkers, que lle chamamos en información. O problema tamén é que as principales plataformas, igual eu non estou na mesma liña de pensamento ou do que queren os principais directivos desas compañías, no sentido de que Totalmente. hai algunhas delas que queren esa desinformación. Non penso que teñan un interés tóxico, pero digamos que teñen un claro incentivo económico que é o engagement. Uso. Entón, o engagement moitas veces ven derivado de emocións, de cousas negativas, de desinformación, de que a ti che mando isto porque sei que tes esta determinada inclinación política e che vais facer clic aí. Cando ti priorizas o uso da túa plataforma por encima de efectos como estes, de desinformación, é que non teñen ética os responsables destas plataformas, pero que realmente eles queren unha maximización económica tamén para o desarrollo da súa tecnoloxía. Entón hai un conflito que eu non sei ata que punto non vai explotar esta burbulla. Cando en X podes pagar polo tic azul de poder ter un perfil verificado, eu podo pagar pois agora por ser a USC e pagar o tic azul e empezar a desinformar como se fora a USC. O gran empuxe desto ven derivado por o tempo de pantalla e a atención a eses contidos, non? Tamén está xerando moitos problemas de saúde mental, particularmente nos xóvenes, non? Entón é complicado, porque ademais vivimos nesta época da inmediatez, non? De que se non consigo a atención en 3 segundos, pois teño que impulsarche outra cousa para que o scroll infinito, todo este tipo de cousas. Cando nos falamos agora cos medios de comunicación e lles preguntamos cales son os factores diferenciais que van posicionar o medio de comunicación no corto e medio plazo, din experiencia de usuario. O contido sigue sendo relevante, sigue sendo a peza angular, pero a forma en que nos lle ofrecemos ao usuario unha forma de experimentar os nosos contidos vai ser o factor relevante. E todos teñen en conta a capacidade de atención. E iso tamén quere dicir que unha fake news que chega rápido, unha masa de desinformación, igual entra e esa xente non destina tempo a contestar esa información. Pouca xente contrasta a información. A xente ten que saber que eso non é aséptico. O mellor non é o mesmo preguntarlle a esta IA que a esta outra. Hai moitos factores que afectan a experiencia do usuario, non? A modo de conclusión, e tamén tomando un pouco o que acabas de comentar, eu sí que penso que o ladrón sempre vai estar por diante da policía, entón é un problema que temos, e que a única forma viable de poder ter un sistema sano en termos de información, evitando a desinformación, é a educación que facemos desde as universidades e que se ten que facer nas escolas, institutos, etc. Entón, bueno, creo que é o que temos que preservar, non? Difundir ese mensaxe de que a educación é o que temos que implementar. Estou totalmente de acordo, César, que é fundamental desenvolver o espírito crítico, particularmente na xente nova. Pero, bueno, isto daría para moito tempo. Moito tempo de conversación. Pero eu creo que está perfecto, así que nada, un auténtico placer, David, e imos comentando algunha cousiña. Sí, unha cousa que quedou por comentar foi o tema dos sesgos. Sí. Por exemplo, os sesgos. En cada sistema que ti estás a desarrollar, ti sabes perfectamente mellor que a min.